Eu son Jesús Pereiras Vázquez, candidato polo Partido Socialista Obrero Español por Cartelli, e a miña misión nesta tanda, na segunda volta, vamos dicilo así, na segunda volta de candidatura, pois o que pretendo é eliminar, se podemos, non eliminar físicamente, pero sacar os que estemos, porque non hai por onde collelos. E levo feito alá para 60 denuncias, e creo que temos denuncias políticas, e creo que nos quedamos cortos, porque non hai por onde coller nada. As pistas están feitas unha pena, é dicir, todo está feito unha auténtica pena. E solamente se dedican, pois, ao caciquismo e esa maneira.